no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Haberá que agardar ata o próximo luns para ver se finalmente se cumpren as boas previsións iniciais. Dende o Pósito Nogués confían en que a abundancia de berberecho e ameixa de gran tamaño se traduza finalmente nunha boa cotización en lonxa. As perspectivas son boas, pero hai que agardar os precios, non? A ver, pois está gordo o berberecho, vamos dar unha mostra o martes aos compradores, para que vexan a vianda o rendemento que lle dá e, bueno, o luns empezar o 18, que todo o mundo temos ganas xa de empezar a campaña. Como é habitual, esta pasada fin de semana celebrouse a tradicional asemblea previa á volta ás concesións, na que se fixan os topes para cada colectivo e tamén as zonas e horas de traballo. Os topes quedouse en 30 kilos os da flote por tripulante, de berberecho estamos falando, e 5 kilos de ameixa por cada especie, 5 kilos de babosa, fina e xapónica. E as mariscadoras a pé, os mariscadores a pé, pois 20 kilos de berberecho e 5 kilos de ameixa por especie. O horario a flote de 9 a 10, xa chega o horario, porque hai bastante berberecho, e as da pé van ás 7:15 hasta as 11:30 aproximadamente, que vai chamar ás 9:30. Como ven sendo habitual nos últimos anos, o Pósito contratará tamén os servizos dun laboratorio privado para realizar as análises da toxina, complementando así o labor que xa desenvolve o propio Intecmar. Dá unhas garantías porque sempre temos problemas cas toxinas, porque se vende o marisco despois pois traen os compradores de volta e tiras ao mar o mariscador non lle justa, nin a mariscadora, pero bueno, esa é cousa da naturaleza, nós facemos o mellor posible, porque penso que ninguna cofradía contrata unha empresa privada, non é así, hai iniciativas para mellorar, pero bueno, xa digo, pode hoxe non haber toxina, mañán de repente ven toxina. Nos últimos anos e cada vez máis as confrarías arousás están a notar unha baixa importante no número dos seus socios. Estas baixas coinciden ademais coa apertura da campaña extractiva en Noia, prevista para este próximo luns. Os produtores arousáns alugan ou compran a armadores noieses a súa embarcación, co permiso correspondente para poderen traballar nas súas concesións. A xente ven a buscar a vida, non? Como sempre fixeron os galegos, non? Emigraron, é hora de outras rías que, por lei, teñen dereito, e punto, sempre que veñan a traballar e non crear problemas, pois porque nós se yo negamos tamén. A ver, eles saben buscarse a vida e buscar un abogado, e porque non se eu compro unha embarcación aquí, teño unha empresa aquí na ría da zona 4 de Muros e Noia, e temos problemas as cofradías, por iso, a ver, é legal, e quen alquila son os propios mariñeiros daqui, non é outra xente, é outras cofradías, claro, se marchan, repito, non justa que marchen, pero depois volven tamén para lá, e así, eles buscanse a vida, non? Trátase fundamentalmente de mariscadores de Rianxo, Cabo de Cruz, Cambados ou a Illa de Arousa. As boas expectativas para o inicio da campaña en Noia provoca que cada vez sexan máis os que decidan cambiar de aires e buscarse a vida pagando importantes cantidades de diñeiro. Empezaron a vir e alquilan aquí, compran aquí, porque pagan mellor cos de aquí. Vamos dizer, o cada armador é dono da súa empresa e fai o que quere dela, non? Aí a cofradía non temos competencia ninguna por lei, non? Se o empresario daqui quere alquilar os de fora, e os de fora, como
en Arosa hai pouco, sabes todos pola Martelia, todos os problemas, ojalá que se susane, pero ainda tarda, xa levamos 6 anos aí en Arosa co problema ese, sempre antes iba un, agora van 2, antes iban 2, agora veñen 3, porque as perspectivas son boas da campaña e a xente quere levar un máis e se cada, bueno, non sei exactamente, pero veñen uns pouquiños máis, pero todo, xa levan aquí varios anos e non hai ningún problema, sempre que veñen a traballar. O presidente de Portos de Galicia visitou o porto do Xufre na Illa de Arousa para coñecer in situ os traballos que se están a levar a cabo na zona portuaria para mellorar as condicións de traballo da mesma. E estamos contemplando o desenvolvemento dos traballos, non? Se está actuando en esa superficie que vos dixen, me parece que se está aplicando un aglomerado dunhas características especiales para o peso o tonelaxe dos vehículos que percorren este porto, e me parece que son 5 centímetros de grosor o que se está aplicando. Unha vez remate a fase de pavimentación, transcurrido un plazo prudencial de tempo, se procederá ao repintado da esplanada, o repintado tanto cebreado que vai en amarelo como que vai na outra cor, en cor blanca, para sinalizar viales, zonas de aparcadoiro e calquera outra cuestión. Cun investimento de 21.000 euros, Portos de Galicia mellorará o pavimentado dunha zona interior do Peirao que ata o momento acusaba un importante desgaste. Un investimento ben recibido polo sector do mar insular. Nada, estamos conformes co que están facendo aquí na Illa de Arousa, que xa había anos que non se estaban facendo nada ou non sei cal eran os motivos, e agora pois temos as embarcacións da terceira lista, vamos a ir cor da cuarta, estamos pavimentando isto, dotando de luz o porto, que era insuficiente. E tamén polo Concello da Illa. Parece ser que últimamente estamos recibindo moi a menudo a visita do presidente de Portos, cousa que agradecemos, todo reincide na mellora das instalacións portuarias. Durán explicou que as obras rematarán nos vindeiros días. O Executivo rianxeiro mostrou a súa satisfacción polo anuncio aprobado no Consello da Xunta da pasada semana que permitirá poder desenvolver a tan ansiada ampliación da EDAR. En próximas datas procederase a asinatura dun convenio de colaboración entre Augas de Galicia e o propio Concello para a redacción e execución do proxecto, que xa podería saír a licitación antes do remate do presente ano. O presuposto que se destinará a este proxecto ascende a preto dos 14 millóns de euros. Impulsamos dúas importantísimas actuacións en materia de saneamento das rías, da ría de Ferrol e da ría de Arousa. Aprobamos a ampliación da depuradora de Rianxo e a creación dunha nova rede de colectores e tanques de tormenta, co cual vamos a investir uns 14 millóns de euros na ría de Arousa, no concello de Rianxo. As actuacións previstas permitirán completar o saneamento e depuración das augas residuais do municipio a través da ampliación da súa planta de depuración existente na zona de Fincheira e a creación dunha nova rede de colectores e un tanque de tormentas. Con elas solucionaránse os problemas derivados do excesivo volume de augas residuais xerados na rede e a súa carga contaminante, especialmente por verteduras procedentes das industrias conserveiras existentes no termo municipal. A nova planta prevé unha capacidade total de tratamento para máis de 23.000 habitantes, moi por riba da actual. A actuación forma parte do Plan de Saneamento Local da Ría de Arousa, cuxo obxectivo é incrementar a calidade das augas e mellorar tamén as condicións ambientais dos núcleos costeiros. A conselleira do Mar defendeu no Parlamento a creación dunha nova categoría de botiquín que favoreza a flota de baixura. Rosa Quintana insistiu na necesidade de simplificalo, atendendo así as demandas do sector. Na súa comparecencia, a titular de Mar referiuse aos resultados do informe do grupo de traballo constituído por membros de distintas consellerías, e no que tamén colaboraron, ademais do sector, o 061 e o Instituto Galego de Seguridade e Saúde Laboral. Nel, segundo ela, refórzanse os argumentos sobre a necesidade de flexibilizar as obrigas exixidas en relación coa obrigación de levar botiquín. Dende Mar inciden na posibilidade de engadir unha nova categoría para as embarcacións de artes menores, aquelas que traballan dentro das augas interiores ou en zonas situadas a menos de 10 millas da costa. Constituímos no mes de xaneiro ese grupo de traballo, donde participou
o ISGA, onde participou 061, onde participaron as 3 federacións de cofradías, onde participaron técnicos tanto da Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro como da Dirección Xeral de Pesca, e entre todos fixeron un análisis, primeiro, dos medicamentos que levan todos os botiquís e, segundo, do material médico que levan estes botiquís. Esa proposta, ese estudio, ese análisis, levou á conclusión que podríamos asimilar o botiquín que levan as embarcacións de baixura a aqueles que está hoxe en día autorizado para as embarcacións de salvamento, co cual podríamos reducir os medicamentos nun 75% e o material médico nun 55%. As conclusións deste estudio foron tamén aportadas xa ao propio Stephen Olson e tamén ao Ministerio de Sanidade e ao Ministerio de Fomento do Goberno de España. Segundo sinalou a propia Rosa Quintana, simplificar o contido do botiquín implicaría unha reducción do 75% dos medicamentos e do 55% no material técnico con respecto ao requirido actualmente segundo a normativa, adaptándose así ás necesidades propias da actividade pesqueira, na que se inclúe a flota de baixura. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. A mediados deste mes, Portos de Galicia estrearase no Salón Náutico de Southampton, en Gran Bretaña. O ente decidiu incluir esta feira no seu calendario para a promoción internacional da náutica galega. Empezamos asistindo hai 5 anos ao Salón Náutico de París e asistir ao Salón da Rochelle, e este ano por primeira vez se vai asistir ao Salón Náutico de Southampton, sobre todo pensando no mercado británico e irlandés, e xa no ano 18, pero nos próximos meses, despois de París, se volverá a ir, pero xa cun stand de outras características, ao Salón de Düsseldorf, que é un salón para o mercado centroeuropeo e nórdico. Esta viaxe a Gran Bretaña e as que se farán a La Rochelle tamén este mes e a París en decembro son algunhas das cuestións que trasladou o presidente do ente na reunión que mantivo con xestores náuticos no Porto Deportivo de Pedras Negras. De feito, a intención de Portos de Galicia é impulsar a súa presenza nestas accións. Explicar en que vai a consistir esa presencia, en esos stands que se vai a instalar, os informadores que se vai a ter, e parte xa dos contactos que están pechados para desenvolver nas tres cidades. Estas accións de promoción están a dar excelentes resultados nas cifras de chegada de embarcacións náuticas a Galicia. No primeiro semestre deste ano, máis de 5.300 barcos achegáronse ás nosas costas, un 20% máis que no mesmo período de 2016. Da evolución da náutica desde a perspectiva incluso turística en este verán, que temos uns datos certamente importantes, faltanos por pechar os datos de agosto, pero queremos que van a ter a mesma tendencia a alza que os que hubo no mes de xullo, no primeiro semestre. Explicar o proxecto Ecodestín para a promoción da náutica no arco atlántico europeo, a campaña para presentar candidaturas para renovar as bandeiras azuis e cuestións de xestión dos portos deportivos foron outros dos temas que se abordaron neste encontro. Potenciar Galicia como destino náutico único e educativo é o obxectivo do proxecto Ecodestín. A iniciativa busca integrar o patrimonio na oferta náutica da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal. Convertir a Eurorrexión nun destino náutico singular e internacional. Segundo, convertir a Eurorrexión nun destino deportivo, educativo, náutico. Terceiro, crear realmente e posicionar a nosa marca internacional, que son os nosos ríos e as nosas rías. E por último, facer unha estrategia de tematizar os portos para que a xente que veña ás nosas rías e aos nosos portos quera visitar outros porque teñen unha temática do viño, unha temática gastronómica diferente e lle anime a facer rutas e escalas por distintos lugares. O plan conta cun investimento de máis de 2 millóns de euros e desenvolverase dende o 2017 ao 2019. Con Barros, Sanxenxo, Cabo de Cruz, Vilagarcía de Arousa ou Cambados son algúns dos portos galegos sobre os que actuará este plan, aos que se suman 8 portugueses. Preparando os portos e os municipios, facéndoos dispoñibles
con reservas online, con chaves electrónicas, accesibles para discapacitados, aumentando a capacidade de tránsitos ampliando espazos en distintos portos, unindo os portos e as villas, volver a abrir os portos como punto de entrada ás cidades ou ás villas, e creando unha serie de infraestructuras que non existen noutros lugares de Europa para diferenciarnos e facer que a experiencia do que nos visitas sexa distinta. A intención é atraer visitantes nacionais e sobre todo internacionais, facendo especial fincapé na promoción en Francia, Alemanha, países escandinavos e Norteamérica, ofrecendo un produto completo e atractivo. Porque nos interesa que fora nos coñezan por los elementos importantes que temos en Galicia, sexa Douro, sexa Santiago, e a ría evidentemente non se pode partir, por eso están o que son os concellos e outro lado da zona de Coruña. Ademais deste proxecto, nas rías galegas xa funcionan os minicruceiros, os 10 ferries previstos para o mes de setembro e as excursións en veleiro, todo dando forma a unha oferta náutica que agarda estar a pleno rendemento o vindeiro ano. Non era a primeira vez que don Juan Carlos visitaba Sanxenxo este verán, pero esta era unha ocasión especial. Acompañado pola súa filla, a infanta Elena, presidiu o acto de presentación do equipo español que participará na Volvo Ocean Race, o denominado Desafío Mapfre. Sanxenxo acolleu en novembro de 2008 a saída da regata e desde entón foron moitas as embarcacións que estableceron a súa base na localidade do Salnés. E este ano o equipo Mapfre leva no municipio pro seu adestramento desde mediados de agosto, preparando para a gran cita do próximo 22 de outubro. A presentación asistiron tamén a deputada e expresidenta do Parlamento Galego Pilar Rojo, o presidente do Consello Superior de Deportes José Ramón Lete ou o alcalde de Sanxenxo Telmo Martín, quen destacou o inmellorable campo de regatas que supón a ría de Pontevedra e o Atlántico e tivo palabras de afecto para don Juan Carlos. Señor, Sanxenxo nunca pagará, siempre estaremos en deuda con el Señor por lo que está haciendo por Sanxenxo. El que el Señor decida venir aquí tantas veces al año, nunca se lo podremos pagar. Estamos a su disposición y en su momento tendrá el reconocimiento que se merece. Lete Lasa destacou durante o acto a valía dos regatistas que participarán na competición, tamén presentes no acto o completo. La regata más larga y más dura del ámbito profesional, durante ya más de 40 años, es, en esencia, navegación, competición y tesón en una carrera alrededor del planeta. Entre todos los membros deste equipo, Desafío Mapfre, que se presenta como favorito, suman un total de 21 voltas ao mundo. O patrón Xavi Fernández subliñou o reto que supón a regata e a campeoa olímpica galega Tamara Echegoyen, membro do equipo, amosouse ilusionada coa súa primeira volta ao mundo. Bueno, esta vez se vuelve otra vez al sur, una de las etapas que habíamos perdido, que es de Cape Town, Australia. Y bueno, yo creo que es un buen aliciente. Para nosotros como regatistas es lo que más nos gusta y espero que salga todo bien. Para mí significa un orgullo, ¿no?, pertenecer a este equipo, sobre todo por la gran calidad que tiene cada uno de los tripulantes, y para mí me ofrece esa oportunidad, ¿no?, de cada día poder aprender una cosa de ellos y formarme como regatista. Es verdad que se ha abierto una puerta para la mujer ahora en la Volvo. O barco español dirixido por Pedro Campos, con sede no Real Club Náutico de Sanxenxo, partirá o 21 de outubro desde Alicante para percorrer o mundo, parando en Lisboa, Cidade del Cabo, Melbourne, Hong Kong, Auckland, Newport, Cardiff, Gotemburgo ou A Haya, onde se prevé que finalice a competición xa en maio de 2018. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.